comeza este pleno de venres 13 de marzo. E o primeiro punto do orden do día, que é a aprobación dos borradores das actas anteriores. A primeira, para votar da sesión extraordinaria do 29 de outubro de 2025. Bueno, a primeira acta, primeiro quero facer hincapié en que, claro, viñeron nos 4 actas e xa creo que o dixemos a última vez que viñeron así tantas actas xuntas que era mellor que viñera pois este de outubro e hai outro que é do pleno ordinario de novembro, pois no pleno de xaneiro xa podían vir estas dúas para que non se nos xunte tantas actas porque despois non nos lembramos. A primeira acta, entón, a do 29 de outubro, vamos a votar en contra porque non se axusta a realidade. Ainda que hai literalidade, é dicir, hai un diálogo, ese diálogo cortouse tanto que non ten sentido estruturalmente, mais hai moitos erros. Gasto corrente, cambiarno por gasto correcto e cousas así. Entón, nos temos que votar en contra. Bueno, somos a favor. Pasamos entonces a outra, que é a ordinaria do 24 de novembro de 2025 tamén. Esta está mellor que a primeira. Ao principio empeza moi ben e según vamos avanzando na acta vamos a peor en canto ao aquí acontecido, non? Hai algúns erros tamén. E despois vemos que o tratamento non é igualitario, é dicir, por exemplo, Manuel é señor Regueira, Ramón é señor Tojo e eu son señora Patricia. Non en todos os casos, que tamén son señora Cesares en algún caso. Pensei que era, despois na seguinte acta, que ainda non a estamos debatindo, pero só indico, vexo que ese tratamento de señor con nome e apelido aplícase tamén a Iván. Quer dicir, entón, Iván é señor Iván Fernández, eu son señora Patricia Cés, e o resto son señor, señora e o apelido correspondente. Entón, a hora de redactar as actas, xa que non se aplica a videoacta, sí que un tratamento igualitario de todos os concelleiros sería o adecuado. Entón, esta sí vamos a votar a favor, porque xa digo que está regular. Os primeiros puntos están bastante correctos e os últimos están un pouco peor, pero vamos a votar a favor. Nos a favor. E depois a acta tamén de sesión ordinaria do 9 de xaneiro, xa deste ano. Sí, esta acta confunde moitas intervencións. Non sei se é porque os plenos están gravados e só os escoitas, non sei se é porque Begoña e eu temos unha dicción similar ou unha entonación. Isto xa pasou anteriormente, que se confunden cousas que dixo Begoña con cousas que dixen eu e viceversa. Por tanto, como non é correcto, porque intervencións que expiso Begoña atribúense a min e ao revés, vamos a votar en contra. Nos a favor. E a última acta vamos a votar a favor. A última, nos tamén a favor. O segundo punto que dá conta da resolución 12-2026 do 13 de fevereiro de 2026. Pasamos ao punto número 3, que é ratificar a resolución número 6 do 2026 do 22 de xaneiro de 2026 e o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural e a Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos S.A. en materia de prevención en defensa contra incendios forestais, a consolidación do sistema público de xestión de biomasa nas faixas secundarias. Sí, nada que seguir con un convenio que xa tiñamos, que é beneficioso porque para a xestión das faixas secundarias creo que é importante que estean limpas polo tema de flumes. Aquí temos sufrido un gran incendio. Basicamente sigue a mesma línea do anterior. Se deu a verán, non sei exactamente cal é o motivo, pero sí que me quería resaltar
dous puntos. Un, que o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, ao que neste convenio se fai referencia, que nós temos aprobado, entre comillas, e digo entre comillas, porque se daquela expoxera que o plan que temos nós realmente non é un plan de emergencias, que é un plan de xestión de biomasa. E digo isto porque, bueno, falta un plan de emergencia, debería coller protocolos de actuación en caso de incendios, teléfono de interés, onde se situarían sitios como a PNA, etc. É un pouquinho máis amplio e basicamente recolle como se debería actuar os pasos a seguir en caso de unha emergencia. Digo isto porque no propio convenio faise referencia a que tamén a Xunta de Galicia pode apoiar, dar o seu servicio de apoio técnico para a elaboración dos plans ou a mellora dos plans de emergencia municipais, neste caso de defensa contra incendios forestais. E parece moi importante porque gustaríame, neste sentido, solicitar que o plan de emergencias que temos aquí aprobado e que eu considero que non é completo, que le damos unha voltinha que podamos un poquinho mellorar. Por lo demais, a verdad que tampouco me cae gran cousa e un convenio que é necesario aprobar, votamos a favor. Hai cousas novas que o suministro de espectros compatibles cas faixas secundarias para construir unha franja natural de construir os núcleos e pois tamén a colaboración financiera e técnica para garantizar a xestión de biomasa nas parcelas incluídas nas faixas secundarias. É que o territorio é moi grande e non é fácil iso. Entón, temos que haber unha... Desde logo, hai que adherirse a isto porque senón probablemente non está claro. Esa parte sí que me resulta interesante porque eu creo que o plan de emergencias municipal debería ser un poquinho máis completo. Pero, bueno, estou totalmente de acordo que o plan é necesario e o problema de incendios é grave e hai que afrontarlo. Bueno, pues vamos a votación. Sí, no, vamos a favor. O punto número 4, que é a desactivación das escolas unitarias de Peruca e Sorriba. Propónse a adopción do seguinte acordo: solicitar a Consellería de Educación, Ciencia e Universidades e Formación Profesional a súa formal desafectación daquele servicio educativo e posterior entrega a este Concello das escolas unitarias de Sorribas e a Peruca. Bueno, isto é un tema que son escolas que non teñen uso educativo, entonces, bueno, si me falta usar cualquier escuela para alguna cousa que interese, pues ten que estar desafectada el uso que se lle queira dar. Entonces, claro, se non de outra forma ten que ser usado para a educación, entonces de esta forma se pode usar para outra cousa. Entonces estamos en eso, en facerlas desafectar, tanto unhas que xa están usando unha asociación, por exemplo, no caso aquí de abaixo, e a de Sorribas, que é unha escola importante tamén, onde tratamos de que se pode usar para outra cousa. Estamos tratando de Sí, sí. Eu que este é o expediente completo deste punto. Este é un trámite previo. Trámite Previo para a desafectación, despois. Vale, vai vir algo máis, entón. Se va a solicitar a Consellería unha autorización para cambiar desafectar dese servicio educativo, que nosotros vamos a desafectar. Vale, e cal vai ser a utilidade que se lle vai dar? Porque entendo que cando se está facendo xa con unha intención. Bueno, depende, nos aquí na Peruca xa se está usando. Están usando unhas asociacións aí. Sí, bueno, eu sei que non leva moito tempo. Eso ia dar arriba tamén, entonces, bueno, aí tamén hai un local dos veciños, que tamén está a ceder dos veciños, que cederon o terreno. E a de Sorribas, pois tamén estamos tratando de que quede libre e poder dedicar a outra cousa. Pero non hai, de momento non se sabe. Estamos aí negociando, aí a ver, estamos luchando aí para acá. De que maneira? Xa traeré aquí, creo que se me acusou, pero estou luchando. Creo que sí. A ver, nos estamos a favor da desafectación da actividade, pero bueno, que esteamos a favor non quere dicir que non necesitamos máis información, pero é o primeiro trámite. E non te traer aquí, pero quero traerlo un pouco máis fundado. Non quero tampouco, non, a meter conocimiento perfecto. Pero estou negociando, que é unha cousa que creo que é importante, pero
pero terán conocimiento. Pasa que este é o primeiro trámite que hai. Entón, aproveitamos que son as que hai ahora mismo, que non tiñan uso, non se o día deixaron de prestar. Bueno, hai máis, está de Vilacha. Non, pero servicio, deixaron de prestar as últimas, e estas son as que temos que dedicar a isto. Sí, a última foi a da peruca, a anterior foi a Sorribas. Sí, eso é posible. Pero bueno, ben, están bastante ben as escolas, pero bueno, a ver, intentar polo menos enchelas de... No, que teñan un uso é importante. É un uso de calquera, alguén que os cuide, que... Sí, así hai personas que ten interesadas para darle unha segunda vida. Sí, home, as asociacións, cousas que son importantes, senón que cuide iso. Porque non podemos ser telas de calquera. Sí, yo Bueno, tamén claro, de unha acordo. tontería. Nos vamos a votar a favor. Si o primeiro trámite, cando veña outra vez, pues, eu creo que vamos a ter que, pues, espero que si vais a avanzar as cousas, e vos tamén dicir. Bueno, un punto número 5, que arroba se resulta. Sí. Vale, empiezo polos robos. Sí. Vale. Estuvemos, como dixo antes Patricia, estuvemos revisando as actas que nos chegaron estes días, temos un montón delas. Chamou moita atención, só levamos moito tempo falando, o feito de que nas actas das xuntas de goberno que se aproban o listado de facturas aparecen importes por un mesmo proveedor dun mesmo servicio que na suma do cómputo anual supera os 15.000 euros. Según a lei 9/2017 de contrato do sector público, ese tipo de as facturas dun mesmo proveedor que superan 15.000 euros teñen que ser licitadas, non poden ir mediante unha contratación menor. Entonces, eu quero facer un rogo para que corrixan esta situación. Hai unha serie de proveedores que non son cómputos anuais superan os 15.000 euros e según a lei eso hai que facer mediante un proceso de licitación do servicio. Vale, outro rogo é con respecto á aldea de Espiñeira, porque nos din que ali, non sei, usted poderá corroborar, non chegou a fibra óptica, que non teñen fibra óptica, que non se pega o motivo, se hai que modificar dificultades para levar o tal. Entonces, bueno, solicitan a necesidade de que en algún momento se le faría fibra óptica. Eu creo que está bastante extendida a Torrois, non sei se hai algún punto máis que está... Moi pouco. Moi Si pouco, había un sí. problema de... Sí, no, está bastante extendida. Claro, de pasala de xei por ali por un camiño que hai, había unha serie de dificultades ali e bueno, non queda moito máis que esa aldea. Sí, no, está bastante, sí, debe ser los poucos, aí sí que se me queixaron. Bueno, considero que é importante, pois, traerlo aquí para que se sepa. No, sí que xa teño conhecimento disso. O sea, que decir, que me dixeron tamén, estamos mirando a fibra privada, nós o que tentamos é axudar, pois se fóramos a, digamos, os ratios que establece o Estado, de que a maioría aquí son estatales, non? Os que, os que chegan ás aldeas. Hai aldeas que querían no 2030. Non é... Vos aquí tedes dos plans, tedes o plan do Ministerio, pero da Xunta aquí son... Da cuestión eso, que foi el marcha dos convenios de rede aberta, non? Sí, pero tamén estendechedes... Eso, claro, fomos daqui. Sí. O que é da Xunta é unha cantidad moi pequeniña e a maioría é estatal. Digamos que é así, o ratio que nos perdemos. Que pasou? Que vemos que nós, se nos fiáramos, se deixáramos en más do Estado, non vamos a decir nun partido do Estado, estaríamos aquí a anos e anos que non vendría. Puxémonos en contacto con rede aberta daquela e a verdad que nos solucionamos porque uns non tiñan os postes polos que pasaban, non podían ter carga eléctrica, por exemplo, Movistar versus Poder, o sea, versus o Estado. Sí, sempre hai dificultades con eso de que non quería, entonces esta empresa sí que se prestou, pues, ¿no? Os postes da luz, pues aí usamos moito, que permitimos, en cambio eles querían poñer postes, claro, pero a uns metros, unha cantidad de metros que chega un momento que é inviable, dicir, no, se pasa de 400 metros, non permitimos, oiga, pero que contra que queda 50 metros, que tampouco estamos de acordo con eso. Bueno, en este caso, Rede Verde fixo un traballo para nos... Sí, no, que está indo, entonces, que pasa? Nos queda isto, outro sitio
con dificultades, estaba aí Iván, por exemplo, que non deixaban pasar por algún sitio. No, Barreiro. No Barreiro. No Barreiro tamén. E había, sí, para unha casa, pero despois había... Sí, é verdade, é unha casa, sí. O problema era que en sitios que non deixaban pasar. Non deixaron pasar, Pero agora encontramos, mira, o outro día un ejemplo de... Hubo que cambiar o poste de sitio porque non quería o vuelo sobre a propiedade. E tiña o vuelo antigo. Bueno, no. Sí, que era bueno. Vale, no. Hai que ver para todos, pero bueno. Hai que verlo todo, pero... Vale, hai que mirar de que non lle vale vuelo por sobre a propiedade, así que é verdad. Sí, porque pero hai que intentarlo, pero claro, que non pode ser, como yo, entre que a empresa, Movistar, colle pasa alegremente por a propiedade, non, tampouco a mí me gusta, que non ten un bien privativo, digamos, que corresponde ao ámbito privado da fibra, non? É verdad, que hai que deber de levala, pero a telefonía e todo eso é ámbito privado. Pero bueno, dixen, pero non solamente baixar o cable, intento sacar o cable de aí. Tamén a empresa, aquí lle puxo así, que claro, unha frente un pouco, sabes, estas empresas chegan e mandan ali e fan o que lle dá gana, e tampouco é así. A empresa debe, se vai pasar por unha propiedade, hai que falalo, non meter cargado por aí. A mí me parece que me cargo a propiedade, pero tamén o outro ten un dereito. Entón, debían vir aquí e dicir, oye, mira, e que hai un camiño, podemos enterrar 50 metros? Podría ser. Intentar negociar, pero que non nos enteramos da problemática que hai entre un veciño e outro, porque se pode levar mal. Pero a empresa debería vir aquí e dicir, oiga, mire, teño unha dificultad, para iso non podíamos meter unha tubería, unha pala, que xa fixemos en algún sitio, porque non deixaban pasar. Enterrar un trociño de fibra porque a persona non deixaba pasar por ali. E de feito, o Conchito é capaz de correr. Non sei, Conchito va. É verdad. A persona, o chico que vi o pobre, es como correr. No, quería un tirati. Aquí sí que le veño tamén paso. E o pobre home escapou a correr. Digo a decir, bueno, pues mala suerte que tuvo, no. No, pero como non salía, arreglamos o problema. Pero deixou un rollo de fibra que valía moitos cartos. Escapou non volveu. Claro, despois outro non deixaba pasar a fibra para o resto da aldea. Fomos ali, e bueno, aquilo foi unha comedia que non deixaba pasar, por motivos de... Entón, bueno, ao final negociábamos e tal, arregleino por outro lado, pero que esa persona negaba, despois o resto da aldea estaba sobre eso. E claro, tampouco, si vemos todos, somos todos veciños, temos que... Sí, o se portarían por mí. Porque non pode ser que eu non deixe pasar, porque me leve mal contigo, non se vou deixar, non pasa por fibra. Que non ten sentido. Eu digo, mira, oye, non a pasar por aquí, pero pasa por outro lado. Penso, bueno, é minha idea, non sei. Non, opino da mesma. En este caso, estamos mirando, claro, ten un costo bastante elevado, entonces andamos aí a duro, negociamos con él. Así, pero bueno, despedir está desmirando. Sí. Vale. Outro robo é con respecto que foron construindo varios parques infantis por Rois adiante. Eu sempre me referín ao feito de que cada parroquia debería ter un parque infantil, que considero importante. E máis ou menos sí que se foi cumplindo, pero bueno, xa o pedí moitas veces o parque infantil Palerón, sí que é verdad que en Souto había antigamente un, pero bueno, está moi deteriorada, considero que non é o sitio máis apropiado por un tema de accesibilidade máis que estratégicamente non vamos a situar o puxe e o campo da festa, os vecinos tamén, parte dos vecinos consideran que é un sitio apropiado. Entón quería facer un robo ao parque infantil, que me diría posible que poderan instalar aí en Veroña no ingreso, no campo da festa, e se pode ser que fora acompañado dun parque biosaludable, creo que tamén agora hoxe en día moita xente que non o solicita. Si, mas dependendo canto tarde o parque, igual mellor xa o... Hai sitio para poñelo ben. Sí, hai sitio. Temos un sitio estupendo. No, pero a veces hai dificultades para poñer algún parque. Sí, o problema en Veroña non temos que non deixa poñer un parque. Os únicos que nos fomos toda a parroquia. En toda a parroquia tampouco. Hai un canto para o verde. Nos temos un peixe, digo que se pode.
Claro, porque Non pode haber un día saludable por nada. Ya, hai non Ningún mira parque xa. por aldea. No, claro, pero Ese pasa que eso pero falamos un Non, pouco a de parroquia, non xa sei. Atención, algo moi grande. había que Grande, moi grande. había que poñer outra escola. Pero si estaba posto. Son un De centro Villachán, de Goberno, estaba todo bonito. pero é territorio humano. Sí. Porque así a xente que vai ás actividades pode traballar un pouco. Pero bueno, pero vale, pero menos un parque grande. Si es un parque grande, É mellor usa de para para Villachán. Está funcionando bastante ben. Visto do moi campo. Sí, os menos que había Escapaba. Se fa pedido saludable esta vez. En cambio, sí, pero había saludable. É que van a poner a todo Al final es el mismo. ejercicio salir y ellos no se juntan. Sí, pero bueno, la verdad que yo solo creo que Hay más cosas. Y el menos para poder. menos de un día saludable. No ves, Oye, que é saludable é uso Depende, o de Pontevedra No. está moi ben feito, pero debe ser moi caro. O de? O de Pontevedra, cidades, está Se o máis fora de leite, claro, e o de Boiro tamén. pero son ciudades. Está ben. No, aquí o que hai no uso é menor. Está moi ben, pero bueno. Está ben. calma, Uso aquí no Pequeira, o que había soldado. Ah, o saludable. Usos naquele momento, Sí. bueno, digamos que é un entorno que falamos. Centros médicos e tal, que son espera, poden ali, hai que mirar sempre por lo... Creo que máis ben, eu non dicín que poñenos así por onde van as rutas do colesterol, e así que suelen parar. Para ir para Roma, teño visto, o canal, e Bueno, pasa están falando de 8.000 e pico personas. Sí, algo que moi claras que non, pero bueno, digamos que É máis como outra mentalidade. Sí, bueno, sí que é verdad que hai unha parroquia de Lóni que hai Van a andar, a 7 da mañana. sí. Tal, entón, si Igual que teñen sí, ali ya ten moita máquinas de xente. hacer ejercicio, Aquí en que Coruña, van, porque aparte un se pouco están máis. para falar, andamos, pedalean ali Sí, un pero pouco, para falar e facer ese... darlle as Esa nivelas, rutina de andar todos os días en para un momentino. Pancho máis agradable que o sitio para pasar. Máis ao conjunto. Bueno, queda aí. Sí, a ver si... No, o do infantil é O infantil eu creo que sí que é un positivo. Mire, vou facer estas preguntas, vou empezar porque no último DOGA, bueno, nun dos últimos DOGAs, o do vindeiro pasado día 4 de marzo de 2026, DOGA número 42, saleu o seguinte anuncio: solicitude unha concesión de augas superficiales para a instalación dunha central hidroeléctrica reversible no río Tambre para baterías Concello de Ondiveiro dos anos 2000. Isto, creo que recordar que é o tema da central esta reversible, que ao final quedara paralizada, o que parece que se quere volver a retomar. Este proxecto, en principio, recordo, polo proxecto que la miráramos, afectaba a Rolls a través da liña de evacuación. Sí, non afecta varios, abrió a Lusane, a Negreira... Sí, pero que lle afectaba a Rolls non era o embalse, No, sino unha liña de evacuación de electricidade. Claro, este xa, non sei se modificaron o proxecto, están recuperando o inicial, eu entendo que ustedes aquí no Concello teñen maior información da que temos denos. Non sei se mandaron hoxe ou así. Sí. Hoxe ou Quería lle preguntar un poquinho como está esta situación, como se afectaría. Mandaron un tema aí e a verdad que todavía non, pero mandaron hoxe ou ayer. Un tema de que se está retomando eso, pero non, digo yo como está despois. Vale. Sí, se nos informa, porque, bueno, creo que é un... En principio non só nos afectaría que a liña de evacuación, pero, bueno, sí que eu veo aí moitos movimentos entre a xente da Cornanda, o menos descoñecido sempre crea certo temor, non sei, hai que mirarlo. Vale, tamén nas actas vimos un informe xurídico respecto á área da Comunidade Serra do Barbanza. Bueno, o recurso este sobre as discrepancias sobre o terceiro trimestre de 2025, eso sempre foi un recurso, pero chámame a atención que no informe recoñece, se leo literalmente, podría ser recoñecer
que o Concello deba participar na porcentaxe sinalada no acordo no pago da débeda derivada da revisión do prezo do contrato acordado por unha sentenza judicial firme por un importe de 8.927.000 euros. E o mesmo reformamento se podería aplicar a débeda denominada sentenza de camións por importe de 177.799. Bueno, estes son cantidades comuns para toda a mancomunidade, pero a raíz deste informe eu entendo que se recoñece que podemos ter parte nesta débeda. Non, nós o que recordimos foron as liquidacións do ano 2025, non sei, non Sí. recorre no segundo trimestre, que son as que están presentadas, e tamén recorreu a mesa con Tecesures. Sí, eso é o que recorre. Que era unha cuota extraordinaria na que nós non estamos de acordo. Porque, aparte, que estas cuotas aprobaron tamén en noviembre, é con carácter retroactivo desde 1 de enero. Claro, que non alguén nos preste un servicio, e que despois en noviembre diga que todo o ano hai que aumentar o precio, eso Vale, parece que a mí me gustaría prestar un servicio a calquera e dicir que non, ahora a mí subeume todo e ahora pagas desde o primeiro de ano isto. Mira, oiga, non mellorou nada o servicio, nin se fixou nada e non recurrimos iso. Vale, Ahora, despois da deuda de todo eso, non claro, sabemos. como o informe podería ser recoñecer que o Concello deba coparticipar. Non. É dicir, que en total, entre unha cousa e outra, son en torno a 9 millóns e pico. Non. Claro, se temos que participar desa No, débeda, tanto nos vai tocar. pero nós non somos socios. No, pero pon aquí que o Concello deba coparticipar desa débeda. Eu acordome que lle dixera a usted que se estaba analizando non sei, porque sentencia xurídica terá no que determinar que está máis metido neste asunto, que a mellor tiñamos certa responsabilidade sobre esa débeda. Non temos ninguna responsabilidade sobre a deuda, que nós o que debemos, non podemos ter unha responsabilidade sobre o feito que hai ao mesmo, pero como sociedade, os societarios non entramos aí. Non somos socios, somos usuarios, nós, Tesures e Artes. Sí, claro, isto ten No, temas xurídicos o que determina unha sentencia judicial. No, ele non se refiere co servicio prestado. Lógicamente, se poñen unhas cuotas, sí que se hai que pagar, porque lógicamente prestaron un servicio. Pero non ten nada que ver con outra deuda que hai aí. Os socios son os que teñen eso. Non somos socios. Pago da débeda derivada da revisión dos prezos do contrato. Pero da revisión dos precios do contrato pode ser do que nos digan. Eso foi o que nos recurrimos, que nos subiron semejante cousa e nos non estamos de acordo. Non ten nada que ver. E nos temos recurrido. Me recurreu e por Tecesures tamén. Non temos nada que ver. Sí, pero recurreu igual. Recurreu eso. Eso agora socio. Sí, pero bueno, recurriron as liquidacións do ano 2025, porque no segundo trimestre deunos a notificación e con carácter retroactivo. E nós non estamos de acordo. Que se nos suba, tendo o mesmo servicio, e que agora teño máis costo. Oiga, pero usted non me pode subir desde en noviembre para atrás. Oye, eso non pode ser. Que fácil é. O sea, a mí me sube todo, eu digo, eu subo a calquera. Que pasa? Que é unha imposición que hai aquí? Non, non está ben. O sea, non estamos de acordo. Vamos á justicia. Non nos dice, está. É o que hai. Que é o noso deber recurrirlo. Pero igual que recurriron outros tamén. Non recurrimos, porque non me parece xusto. Non, Non nos parece xusto eso. Quería aclarar este punto porque eu sobre isto teño certas dúbidas de que se haxa unha sentencia judicial non teñamos que afrontar, non sei, xa veremos o que pasa. A ver, igual está máis redactado. A mí está máis redactado, claro. O sea, nós non participamos nese tipo de deuda. Me reclaman 20 millóns, pero aí están eles van por libre. A nós botaronos fora, a nós é Tesures, a mes quixos incorporar. Pero probablemente nos damos servicio, non? Non estamos en problema. Sí, no, porque nos deron 3 meses, que para min, a ver, é un sistema, un servicio necesario, e en 3 meses para un contrato de semejante envergadura, é un pouco dicir, mira, aí te quedas. É que claro, 3 meses non é, é 30 de marzo. A mí 3 meses, nos falando con Tesures, a mí me parece que non é coherente na idea da razón por que motivo. Porque non se lle pode unha persona dicir, non, te dejo aí, despois de 20 anos, ou 20 e pico anos, non, agora, en 3 meses arreglas. Non é así. E de momento non hai alternativa. Non, bueno, eles van a Sogama, non sei, ainda hoxe falei precisamente con Sogama, van a firmar un convenio, e con Sogama, lógicamente, van a firmar
inmediatamente, pronto. E se vai a levar ali, temos xa preparado o plan, obviamente, pero claro, mientras tanto hai que sacar. O problema é que Solana non fai a recollida, non? Non, pero vamos, non estamos, claro, se está negociando para que non ocurra nada, home, non hai problema. No, claro, Pero que no, pasa, que a mí tamén me dá rabia que despois de 20 anos, chica, no, 3 meses, diga, 3 meses. Pero saben que un contrato deste índole non leva 3 meses. Hai persoas aquí que saben desos niveles que 3 meses non se fai un contrato deste estilo. Unhas bases para sacar non é fácil, 3 meses non. E me parece que é unha falta de, bueno, non sei. Bueno, Ramón, tamén sabendo que iba a deixar a unha comunidade tamén podeches empezar antes a mirar. Pero, aunque non poidas digital. Non, pero contrato non, podes claro, non se vai empezar digital. a xestionalo. xa, pero bueno, pero calquera persona, igual que eu tamén se me hubiera ido antes, digamos, nos plantamos Sabías que todo. el 21 de 12 se terminaba no que non querías. Non xa dixemos que non continuamos, pero xa nos podemos haber ido moito antes. Pero cando dixeron que facía falta estar aí, non xa que estuvemos. Pero, bueno, axudando tamén para que... Sí, eu estou de acordo con o tema do en que é pouco tempo, pero tamén é pouco, é moi pouco. Poderán empezar con anticipación, porque Pero, sabían que non iban a continuar. Pero bueno, eles foron que nos dixeron de nos invitaron a marchar, non sei, Porque non queríades quedar. bueno, pero nos invitaron a marchar. Un quería arrimabas a porta, outro iba viendo. No, pero é verdad. No, pero vai, non hai moito en ese aspecto. Mire, a última pregunta é sobre as subvencións ás asociacións por as mesas do entroido, que, porque temos entendido, dábase 150 euros, e as asociacións poñían unha mesa de doces para un pouquiño compensar o gasto de produtos para elaborar eses doces. E a pregunta é como se lle vai aportar esa cantidad en que plazo. Vai unida a subvención. Vai unida a Vai unida a subvención? subvención que É como damos anual, xa o fixemos así o ano pasado. Incrementase directamente 150, Sí. sin justificación. Claro, no, a ver, sí, sin justificación no, a ya si pasa un listado das asociacións que participaron, e entonces Begoña mételles a esas solo esas asociacións que están no listado, é dicir, hai un Entón, nas bases debería haber indicado que hai un incremento de 150 euros para aquelas asociacións que participen activamente ou poñendo mesa no entroido. Exacto, eso fai un informe na Yansi onde di as asociacións que participan. Ese informe pasa a Begoña e Begoña... Home, non sei nas bases, pero creo que non están. Non es mi pero creo que non está incluído, que a mellor debería de ser incluído ese tío nas bases. Pero, bueno, podémoslo meter, pero como todos os anos non son as mismas asociacións, é dicir, hai algún ano que hai unha baixa máis... Pero se se vai implementar 150 euros a calquera asociación que sea que participe nas propias bases da subvención, onde se pon a valoración dos puntos que dan por a participación nas actividades municipais, non sei que, pois aí deberíase haber un epígrafe indicando 150 euros para... Corresponde a 150 euros por Podríamos darlo participar. fora de aí, pero era para nós é máis cómodo, é dicir, xa cando se lle paga a subvención xa se lle paga esa subvención. No, a ver, que eu entendo que hai boa fe, pero bueno, a mellor desde o punto de vista administrativo pues debería ser Sí, sí, faláramos, hai 2 anos... Cando se fixo eso, xuntouse a todas as asociacións. Claro, Era para ese tema. sí, eso non se lle comentou na reunión. No, que eu, a ver, é o que vos estou dicindo, eu entendo que hai boa fe e todo eso, simplemente digo que a mellor nas bases dos servicios De feito, que dixemos quede formalizado, É sabes? moi importante que se... A ver, que se... E que a ver, nesto tamén que se- poderían participar os clubs deportivos, non? Ou non? Por participar, sí, pode... Asociacións culturales como Chorima ou outras. Daquela chamarse a todas as asociacións. Pero son as asociacións. Sí, home, son as que levan Claro, non participando. as deportivas, os clubes. Son as que levan E participando. por que non vai poder todo o poñer ano? a Claro. partir de unha mesa? Pois se queren poñer unha mesa, non ten dereito a esos 150. Bueno, pero sí. si todas as asociacións do Concello Sí, queren poñer unha O mesa, que non fuera, Non colles no parece. Queres ter que poñer unha capa. Non, Ao final va... No, está ben, home, sí, a mí tamén. Sí, no, está ben, simplemente era porque, bueno, sí. se había dúbidas, Pero bueno. había asociacións que tiñen dúbidas, se sabes, o tema de cobrar sempre
Bueno, entramos en pánico Pero que rápidamente. tampouco son cartos, son No, o sea, pero bueno, entonces esto sí que Estuvo ben eso. Mas As realmente asociacións por aí. de mulleres que son para aclarar- moitísimas, igual non o gastan, pero unha asociación pequena, a que che chega os 150 euros para a cantidad de cousas que ali poñen? Que non lle chega para nada. Ao final é un cariño Sí. por participar, por estar aí, que levan unha chea de anos, e foi por eso que se decideu darlle algo, porque levan moitísimos anos colaborando sin levar No, nada. se está ben, se sempre se dixo que debía haber unha compensación, porque senón ao final é un detrimento dos seus fondos. Pero o que falamos moitas veces entramos en pánico é a mellor feito metelo nas bases, porque todo aclarado, se acabou, xa está. Non, Bueno, eu pero xa sei por que é favor, non bueno. queremos que se nos vaya das bases, pois que teñamos que ampliar o polideportivo. Que non collamos ali. Ojalá. Sí, home. Ojalá. No, no sé. Ou no. Sí, depende. no, está bien, no. Hai que verlo. Está bien. No, bueno, no, está bien. A veces están solucionando Mais funciona ben, non? No, me gusta moito que veña, xérame por Dios, e a xente marcha sorprendida co que faz as asociacións. Hai moita xente, non pensei que había tanta xente. No, pero a xente de fora, sobre todo, aquí xa nos conocemos, entón pensamos, si queremos así, pero a xente que ven de fora, di, contra, pues mira, que neses había ali, tanto puxeron, canto traballo pasaron, que sabe o traballo que pasaron Non, nesa mas xente. asiste moita xente. É moi bonito eso, a verdad que dá gusto. Claro, sí, sí, sí. Non son Venga, acabou. Buena cousa, así é fuerte.